Se ten que facer trámites na policía en Santiago, este atento, porque mentres non se rehabilita o edificio que se incendiou no mes de febreiro, a policía ten outra sede temporal, Mercedes. Si, neste baixo comercial de grandes dimensións estará a nova sede provisional da Comisaría da Policía Nacional en Santiago. A falta duns trámites administrativos, este espazo permitirá reorganizar nun só sitio os servizos de atención á cidadanía, como a expedición do DNI ou a tramitación de denuncias. Situado na rúa Feliciano Barrera Fernández, no barrio de Santa Marta, acollerá a comisaría mentres duren as obras de rehabilitación en Rodrigo de Padrón. Lembremos que desde o pasado mes de febreiro, cando se produciu o incendio da comisaría, máis de 200 policías traballan nun edificio auxiliar que se lles queda pequeno en furgonetas para os trámites relacionados cos DNIs na Praza do Obradoiro.